O Deportivo exhibirá no Westfalen Stadium de Dortmund a súa categoría ao nivel do mellor equipo da Bundesliga alemana. Unha derrota das que din deixa malos recordos, necesitaba dunha victoria que permitise desfrutar do feliz presente. Un ánimo para Salinas polo gol no Camp Nou ofrecido nun viu, chegou e mordeu, daba conta en forma de chupa-chups da faena que o bilbaíno fixera ante o seu ex equipo. Para comezar a festa de fútbol vivida hoxe en Riazor, nada mellor que un tanto. Donato, coa súa especialidade dos lanzamentos a balón parado, tiña a atenta mirada do gardameta do Sevilla, Juan Carlos Unzúe. Así, o porteiro navarro respondeu cunha excelente parada o disparo do mediocampista branco-azul. A parte segunda estivo na relasada defensa andaluza, que viviu unha xornada desastrosa e permitiulle a Salinas nesta primeira acción acceder ao reino dos goleadores. Ata aquí o dianteiro vasco fixera os goles 1001, 1002, 1003 e 1004 da historia do Deportivo. O Sevilla trataba de respostar esta xogada de Soler na que Boro evita o remate do croata Davor Šuker. Šuker que tivo que abandonar por momentos o terreo de xogo, aínda que despois recuperaríase o goleador sevillista. Esta ocasión para o asturiano Monchu puido significar a reacción do cadro visitante. Sen embargo, tras non chegar a un balón envenenado de Moya, a estirada de Liaño, e despois como Monchu non consegue meter o balón no fondo da portería coruñesa. A ocasión para Kostadinov, o búlgaro que remata en dúas ocasións. A primeira, o pau da portería do Sevilla, e despois, Prieto sería quen evitara o tanto deportivista. Nun intercambio de papéis de asistido a asistente habitual, Salinas fixo todo o traballo de recuperación ante Prieto para despois servir a Adolfo Aldana. Este só tivo que empurrar ante unha portería baleira. O Sevilla encaixara só un gol nas 6 saídas que realizou esta temporada. Hoxe recibiu 5 e como mal menor. Unha repetición máis dese tanto de Adolfo Aldana, o mediocampista andaluz que marcaba así o segundo tanto do Deportivo. Para probas desta xornada con tintes dramáticos, o cadro hispalense ofreceu un recital de desacertos en defensa. O capitán deportivista Fran marcou ratificando que se lla ven o cadro andaluz, o que lle fixo gol nas 3 últimas temporadas. O terceiro tanto para o Deportivo tras este erro colectivo da defensa que rematan Cortijo e Unzúe, coa espera atenta do capitán Fran. Unha repetición máis de como Unzúe non se entende aí con Cortijo e como Fran aproveita para conseguir o tanto. Luis Aragonés moi disgustado co xogo do seu equipo durante todo o partido e sobre todo nestes primeiros 45 minutos de encontro. Chegou a xogada do cuarto gol do Deportivo. Antes do descanso toda a historia quedara escrita en letras grandes, como as dos bons espectáculos. O balón que recuperou Donato entregou o búlgaro Kostadinov. Era unha mostra máis firme de que Salinas, facendo o sexto gol da súa conta na Liga, podía provocar o delirio local. Na repetición, como Salinas chega a tocar o balón tras o centro do búlgaro Kostadinov. 4-0. Antes do descanso, era un resultado máis que escandaloso. O descanso deixou clara a armonía e relaxación que se respiraba con este clásico rondó, pero esta vez con suplentes de un e do outro equipo. O Deportivo, na segunda metade, saiu tamén con vocación ofensiva, como este balón nun novo erro da defensa do Sevilla, esta vez do capitán Jiménez, no que trata de chegar Kostadinov, pero o seu balón iría ao longueiro da portería defendida por Unzúe. Unha nova repetición da xogada na que Kostadinov, aproveitando o erro de Jiménez, case consegue o tanto para o cadro local. Novamente o Sevilla tratando de chegar ata a portería de Liaño, esta vez tras a saída de Paco Liaño. Como Davor Šuker está a piques de bater o gardameta deportivista, pero Jukic salvou baixos paus da portería coruñesa. Foi unha das accións importantes dun Sevilla que daba unha imaxe distinta para estes minutos, que chegaba en numerosas oportunidades, como esta de Moya, que tras un dobre regate
conseguiu mandar o balón ao longueiro da portería do Deportivo. A xogada na que se marchou de Donato e Rivera e tamén de López Recarte para que finalmente Moya mandase o balón ao pau da portería coruñesa. O primeiro troco que fixo ese Arsenio, a sustitución do búlgaro Kostadinov polo asturiano Javier Manjarín. Un Manjarín que estivo moi rápido nas súas accións nesta segunda parte e tamén provocou inquedanzas na defensa do Sevilla. Nesta falta de Prieto a Villarroya chegou a expulsión de Gabriel Moya. Desde aquí o Sevilla xogaría con 10 xogadores polas protestas de Moya a Pajar Espat. Como Rafa Paz indica que as protestas do público son as que animan a Pajar Espat a expulsar o seu compañeiro e logo convida a Moya a que se retire os vestuarios. O Sevilla xa con 10 xogadores quedou a mercede por completo do Deportivo, que tivo innumerables ocasións para conseguir un marcador de escándalo, como nesta oportunidade na que trata de rematar Boro. Os erros constantes desa defensa do cadro andaluz provocaban que o público incluso se aberrara un olé constante para o xogo do seu equipo. Novo lanzamento, esta vez de Fran, no que Unzúe consegue evitarlo tanto. A repetición, o lanzamento de Fran neste servicio, en xogada individual de Fran, que toca para Manjarín, e o balón que cruza Manjarín para Aldana. Entretívose demasiado Aldana e finalmente salvou de novo Juan Carlos Unzúe. A desesperación de Adolfo Aldana, que tratou en todo momento de conseguir unha boa conta no seu casilleiro particular. A recuperación de Donato e o balón con que trata de sorprender desde moi lonxe o gardameta sevillista. O Sevilla encaixara tan só un gol nas súas 6 saídas desta temporada e hoxe recibiu 5 tantos. O quinto nesta acción na que Fran aproveita un novo erro da defensa para conseguir o 5-0. Xa con Claudio no campo, que entrara por Julio Salinas, e a ledicia do público local, hoxe celebrando o xogo do seu equipo, que segue na loita polo primeiro posto con Real Madrid e Zaragoza. A repetición de como Fran aproveita a relaxación defensiva para conseguir o gol. Tentou o Deportivo ata o final aumentar a súa conta. Ese balón longo de Donato para Fran, o capitán que deixa Manjarín, e Claudio que entregou a Donato, pero unha vez máis atallou o gardameta do Sevilla. O lanzamento de Manjarín finalmente e a parada de Unzúe. Villarroya buscaba o segundo pau nesta longa xogada na que Aldana entrega frontal e Donato que volve a probar a seguridade de Unzúe. Unzúe que a pesar dos 5 goles que recibiu hoxe tivo unha boa actuación, evitando unha goleada de moito escándalo probable no resto da semana para o plantel andaluz. Quique Estabaranz, que saíra nesta segunda metade, trataba de chegar ata a portería de Paco Liaño nesta xogada persoal na que serviu para conseguir o tanto da honra, poderíamos dicir, do cadro de Luis Aragonés. A xogada toda de Quique Estabaranz que serve para que empurre o balón ao fondo das redes Davor Zucker. A Corata que atravesa un bon momento goleador, sobre todo nas últimas jornadas. Ata o último momento buscou o Deportivo esa diferencia de goles que ten agora en máis 15 para conseguir loitar polo liderato. Un novo lanzamento de Donato e a estirada de Unzúe. A desesperación do cadro local ante a actuación
do gardameta andaluz. E final do partido en Riazor, con ese marcador de Deportivo 5, Sevilla 1, e o Deportivo que venceu, e deste xeito convenceu a afección, os rivais, e o máis importante, así mesmo, de que están preparados para a loita polos títulos que quedan en xogo. Pero es que no ha sido, pero le estoy diciendo que han sido errores individuales. En el error individual... Lista de los máximos goleadores nacionales, no solamente en la del Depor, ¿no? Pero lo que importa, aunque para el delantero siempre es importante marcar goles, lo que importa es que el equipo gane, que el equipo pues siga líder, que el equipo agrade al público, que la gente se divierta y que los equipos rivales pues, nos tengan respeto, ¿no? Yo creo que poco a poco al Deportivo se le tiene ese respeto. ¿Encontraste hoy ese apoyo y un poquito esa estabilidad que necesitabas en Riazor ya? Sí, yo creo que ya, mira, sin que me saldrían bien las cosas, el día del Valladolid, cuando salía a calentar la segunda parte, yo creo que todo el público estaba deseando que me saliera un buen partido, que marque goles para animarme y para aplaudirme, ¿no? Fran tiña unha motivación extra despois do que pasou esta semana coa selección para demostrar unha vez máis que merece estar aí? Non teña ninguna motivación, o que pasa é que esta semana penso que non só para mí, sino para o equipo foi redonda, salvo o do martes contra o Borussia, non? Pero en canto a xogo sí que foi moi boa, e oxalá sigamos en esta línea, non? Agora hai que centrarse na Liga e ver se de unha vez por todas conseguimos un título de verdade. Šuker, que no te ha molestado mucho. Bueno, Šuker es un gran jugador, o sea, de hecho, pues hoy ha marcado el gol, ¿no? Pero la verdad que hoy el partido, cuando hemos marcado el segundo gol, pues ya prácticamente pues han venido los demás goles y hemos dominado claramente y el partido estaba ya un poco resuelto, ¿no? Pero ha habido una fase cuando el Sevilla íbamos 1-0, el Sevilla estaba dominando un poco el balón, pues a pesar de que no tiene muchas ocasiones, pero bueno, son momentos donde bueno, las cosas no están muy claras porque en cualquier momento puede venir el gol y nos pueden empatar el partido y complicárnoslo otra vez.